Con legado cuidado a problemática se abordou é o cuidado dun legado excepcional e en concreto en torno ao Parque do Pasatempo en Betanzos, que actualmente está pechado porque necesita unha rehabilitación. Hai un momento no Parque do Pasatempo cando se restaura un dos estanques que nesa restauración quitan auga dese estanque e desmorónase parte do estanque. Entón, aí, a Asociación de Amigos do Parque do Pasatempo fai unha manifestación reclamando o cuidado do Parque do Pasatempo. Ese é o detonante polo que eu me poño en contacto coa Asociación de Amigos do Parque do Pasatempo e, a súa vez, coa Asociación de Amigos do Casco Histórico e a Asociación Roxin Roxal, que traballa en torno ao patrimonio nesta comarca de Betanzos. Concomitentes traballa cunha metodoloxía que é unha metodoloxía clara que inventou o artista François Gers en 1990 e nos seguimos ese protocolo. Entón o que hai é, primeiro hai unha comunidade que teña un desexo, unha necesidade, unha problemática. Daí o que fixemos neste caso foi con eles facer un proceso de escoita e diálogo, unha vez que tiñamos acordado cales eran os principais retos a atender, o abrimos ao conxunto da cidadanía para que todas as persoas puderan participar para pensar cal era ese encargo que se lleva a pedir á artista. Entón, o que hai é hai unha problemática, un proceso participativo, eso xenera un encargo e logo, posteriormente, hai un artista que ten que responder a esa obra de arte, ten que responder a ese encargo a través dunha obra de arte, neste caso foi Carmen Nogueira. Claro, moitas veces cando pensamos cal é unha problemática ou se fixermos unha primeira pregunta á cidadanía, claro, poden vir certo discurso vago. Eso non quere decir que ese certo discurso non teña unha profundidade. Nos o que intentamos foi detectar cal era esa profundidade, no? Que estaba aí, estaba latente, só que intentamos que facela emerxer a través de diferentes dispositivos. Un foi unha conversa camiñada, logo outro foi un café diálogo, outra vez foi a través da festa e dun debuxo, outra vez foi a través dunhas conversas para establecer os marcos nos que nos movíamos. É dicir, eu creo que nós o que fixemos foi unha interface, unha metodoloxía que permitira pensar se ese desexo, que era individual, podía convertirse en político, en colectivo, e a vez como podemos profundizar, no, nese desexo, que era coidar non un patrimonio que un ben de todos. Inicialmente o desexo era a rehabilitación do propio parque, e iso sigue latente, porque o parque está pechado. Entonces hai unha vontade de que ese parque poda ser visitable e poda ser un parque público para todos. Claro, nós non somos unha entidade que rehabilita patrimonio. Entón, claro, nós o que intentamos facer foi unha contribución cidadá para o cuidado dese parque. E eu penso moitas veces que o traballo que fixemos foi un acto de reparación. Non tanto unha rehabilitación, sino unha reparación, pero que atende esa vontade que demandaba a cidadanía de, en parte, rehabilitar tamén o parque. Non? E ás veces cando se cuestiona o papel da cidadanía, de que non sabe ou que non ten a suficiente capacidade para tomar decisións, vemos como no, que é todo o contrario. O sea, hai capacidade porque o encargo que se pediu foi un encargo exixente. Se pedía que non fora excesivamente monumentalista, que fora inacabado, que atendera os patrimonios ecolóxicos, que non fora historicista, é dicir, había unha petición, digamos, con contundencia. E logo o que tivo que facer Carmen Noguera foi responder a ese reto social. Eu creo que a conclusión que nos pode quedar despois de todo o traballo feito é, por un lado, ese acto de reparación a través da intervención paisaxística e artística, e logo, como nos traballamos a idea de vínculo, de vencello, e é como nos relacionamos. Eu creo que é clave, e eu creo que foi onde podemos aportar desde procesos artísticos participativos en a idea de relación. Como nos relacionamos? Como nos relacionamos con ese elemento patrimonial? Como nos relacionamos cun monte? Como nos relacionamos con outras persoas? O concepto de relación, digamos, o feito da relación é clave, porque nós o que villamos, creo, de alguma maneira, fortalecer ese vínculo que xa había per se, porque xa era un elemento
moi asociado á propia vida cotiá, pero fortalecer a idea de vínculo frente a outros procesos que son máis simplemente rehabilitación material. Neste caso, o poder que ten tamén a arte é traballar o vínculo, a comunión, ese lazo, ¿no? Que é, digamos, de algún xeito, de algún modo, ese amor, porque a xente ama o patrimonio, porque hai algo que lle move. Entón eu creo que traballar eso e fortalecelo é moi potente porque fai que parte desas tramas sociais que están rompéndose, de alguma maneira, a través desto, podemos tamén axudar a fortalecelas e, además, cun elemento material e único como é o Parque do Pasatempo. O proceso creativo con Carme continuou o espírito do proceso participativo, houve sesións participativas con Carme para pensar onde se podía instalar as pezas, de que maneira, si lles gustaba ou non, se presentou un borrador á cidadanía para ver se estaban de acordo con ese marco. E además da intervención de Carme tamén hubo un diálogo coa intervención paisaxística de Íñigo Segurola. Entonces creo que foi, bueno, aínda que foi un proceso complexo, porque houve que atender a moitos requerimentos tamén de patrimonio, do propio Concello, etcétera. Pero bueno, creo que foi un proceso armonioso e que continuou con esa vontade de que ese proxecto fora non só o resultado dunha mente iluminada, sino unha suma e unha multiplicación de moitas vontades que cada un, coas súas funcións, foron aportando a este resultado final. O espacio onde fixemos a intervención é un espacio que xa de por sí ten moito uso, porque está un campo de fútbol, está unhas pistas para correr, pero xusto na área na que fixemos a intervención, de en torno a 1100 metros, era unha área na que ni sequera medraba erva. Era unha área moi degradada. Eu creo que o proxecto vai axudar a xerar un novo verxel nesa área e eu agardo que tamén sexa un espacio de reunión e de encontro. E hoxe víase na presentación como a propia cativada xa facía uso das pezas, xa xogaba, xa se sentaba, xa se subía, baixaba, e eu creo que eso demostraría tamén o éxito do proxecto, como fomos quen tamén de xerar un novo lugar de encontro. E logo, además, creo que pode ser un espacio icónico tamén para facer fotos, porque como un camiño que termina, no, na estatua da Caridade. E creo que vai xerar tamén, bueno, outro lugar de reencantamento con ese espazo frente a unha área que estaba moi degradada.